primeiro movie map da provincia de Lugo, ou o que é o mesmo, mapa dunha película, xa está disponible. Basease na película Roma Santa e foi feita por alumnos da Fundación TIC no marco das xornadas de turismo cinematográfico e dinamización económica do territorio. Unhas xornadas nas que se puxo de manifesto a eficacia que ten o cine para incrementar o turismo. O Movimap recolle as esteas máis importantes da película Roma Santa tanto en papel como a internet, no que aparecen os lugares de rodaxe do film, datos referidos a ese lugar e tamén outros cercanos de interese. Este Movimap pretende ser tamén un elemento que promova o turismo. Yo recuerdo la primera vez que rodé la primera película en Fonsagrada, que era Tierra del Fuego, con Ornella Muti en Fonsagrada, luego con el Zapataki, con Roma Santa o Elogio de la Distancia. Pues claro, fíjate, pasan los años, pero sigue teniendo una relación. Ha servido para que se hablara de Fonsagrada cuando realmente nunca no era habitual. Y hoy, pues, bueno, hay un ejemplo práctico aí importante, ¿no? Os expertos aseguran que hai un movimento mediático que se pon en marcha dende que se di que se vai facer unha película. Fálase das localizacións antes de que se faga o film, cando se empeza a rodar, cando se está rodando e cando se remata. Tamén cando se fai a preestrea, a estrea en vídeo e en televisión. Un proceso que dura uns 4 anos durante os que se están facendo referencias aos espazos de rodaxe. É o caso do film Vicky Cristina Barcelona ou Dr. Mateo xa en televisión. Está estimado que el 30% del presupuesto de cualquier obra audiovisual se queda en el territorio, no solamente en los servicios habituales, sino en profesionales del mundo audiovisual y de otros ámbitos, oficios, hostelería, etcétera, ¿no? Servicios diversos. Pero luego el impacto de verdad importante se produce después, cuando en una película determinada, en una serie de televisión, en una TV movie aparece tu escenografía de tu sitio. Hoxe en día xa existen as Film Commissions, unha rede mundial de entidades públicas que se dedican a facer promoción do territorio no mundo audiovisual e captar rodaxes. Unha entidade da que xa dispoñemos en Lugo grazas á Fundación TIC. Vai moito máis alá de que un tema momentáneo dun rodaxe, senón que queda, e además queda para a historia, é dicir, que pasarán 100 anos e habrá un produto específico ligado a esa zona, e, polo tanto, na medida que sean sensibles e que lle den importancia, eu creo que falamos dunha fórmula económica de promocionar un territorio e uns espacios moi concretos, non? Os participantes das xornadas visitaron algúns dos lugares incluídos no Movimap, en lugares de O Courel, como o Incio, e tamén se fixeron probas dun segundo Movimap en terras de Burón. A comezos do século XX, na maioría das casas de Bonxe, no concello de Outeiro de Rei, facían os seus propios utensilios empregando a terra da zona. Co paso do tempo e a chegada do plástico á técnica da oleiría, abandonouse pouco a pouco, pero na actualidade estáse a recuperar con iniciativas como os obradoiros organizados polo Centro de Artesanía e Deseño. Este ano o Central saiu por primeira vez das súas instalacións para impartir o curso nunha oleiría en Bonxe. O Centrad leva anos potenciando os oficios artesanais da provincia impartindo obradoiros para a xente da rúa. É o caso do Obradoiro de Olería de Bonxe, que conta cunha novidade que a diferencia dos demais obradoiros. A principal novedade é precisamente que seña un curso dedicado á olería de Bonxe, a eso especificamente. E eso supón que nosotros desplazamos para aquí o curso para poder traballar ca materia prima, poder preparar o barro aquí que nós temos na zona, facer todo o proceso como facemos aquí nos tornos e máis construir pezas a base de churros e cocer no forno de leña. No Obradoiro de Olería mestúranse tradición e modernidade. Realízanse pezas tradicionais como olas, chocolateiras ou candís, pero tamén dáse paso a novas pezas que hoxe en día teñen máis utilidade, como os pataqueiros. Pezas que, aínda que non o pareza, son máis fáciles de facer do que se pensa. Complicado, pois non, leva o seu tempiño, si que ves que as cousas van saindo e quizás o mellor impresiona máis ou se agora mellor, si previamente viron a peza non pensaría que non sería capaz de facela, pero bueno, coa axuda de Pepa, coas súas indicacións e a man que nos bota, pois as cousas se van facendo. Fixen un porrón, fixen unha xarra, fixen tazas pequenas, entre outras cousas. Seguir un poquinho que a forma así que sigue daqui do pé, sempre aí, antes de poner un churrín, para que nos pegue ben. Isto tamén é unha maneira de potenciar a olería tradicional, e que a xente, sobre todo, o conozca desde adentro e que empece a valorar como que é unha transmisión de conocimientos e de cultura. O Centrad
ten previsto realizar case 80 obradoiros de temáticas diferentes ao longo do ano. E así terminamos por hoxe, non sin antes ofrecerlles un fragmento do vídeo que están a realizar alumnos e profesionais desta casa sobre o casting do Festival do Landro, no que participaron 15 aspirantes, dos cales tan só 5 pasarán a final e se subirán ao escenario o próximo 30 e 31 de xullo. Data na que terá lugar este afamado certame que este ano, ademais, cumprirá o seu 20º aniversario. Coas súas imaxes lles deixamos. Lembren que voltamos a vindeira semana con máis novas. Grazas por acompañarnos. He soñado con tus manos, pintando el cielo de gris. Con cuidado, muy despacio, yo mirando desde aquí en un jardín